As comparativas de escala dan unha perspectiva sobre os edificios que non adoitamos ter en conta cando os vemos individualmente. Chama poderosamente a atención como nos manuais de Historia da Arte se describe a Catedral Primitiva de Santiago, á dereita, como un exemplo menor ou secundario do prerrománico asturiano do que as outras 5 igrexas da imaxe serían máximos expoñentes. Ben é certo que de Santiago tan só conservamos a planta, pero tamén é certo que as outras 5 son resultado de agresivas e temerarias restauracións e reconstruccións dos séculos XIX e XX. En calquer caso, omitir o feito de que a igrexa de Santiago era a máis grande con diferenza de todas as prerrománicas das que temos constancia no noroeste peninsular roza a neglixencia, cando non a manipulación deliberada do relato historiográfico. Porque a historia da arte é política, e na historia política de España a Galicia medieval non encaixa, e como non encaixa, non se estuda. E como non se estuda, non se fai arqueoloxía buscando as catedrais medievais de Lugo e Ourense, descritas segundo os testigos da época como obras mestras da arte do momento e nexo de unión entre a arquitectura sueva tardo-antigua e a arte medieval chamada asturiana. En resumo, que meter as cousas en escala e comparalas directamente pinta un relato histórico moi distinto e con probas moito máis sólidas que a interpretación dos textos da época.